Pois sí que mudaron as cousas, Antes era o Camiño Real e agora a Rúa da Paz. Agora, o que eu non lembro é esta fonte de Catro Cano. Levabas exactamente 40 anos mortos cando a ergueron. Levantárona en 1849, para beneficio dos mariñeiros e das peixeiras e tamén para encontro da xente. Aínda semella que se escoita cantar os carros pola Rúa Real, arriba e abaixo. Cerna pura para Sevilla e para Lisboa as carballas máis boa. O ferro das terras vascas para encher as miñas fábricas. Liño do Báltico e tamén das nosas leiras para tecer nas aldeas. Bacallao e aceite a prezos para toda a xente. Coiros, pelellos para curtir o mundo enteiro. Baleas, graxa das baleas, duelas, breas. Auga para os peixes e para a xente, viño e auga ardente. Centeo, trigo e fartura de millo. Carnes e peixes a salgar, presas e presas de sal. Compren e vendan, afeito. O contado ou a creto. Ai, Ribadeo, o terceiro porto máis importante da nosa terra galega, despois da Coruña e do de Ferrol tamén. Xa, con alfándega propia, Claro que sí. O que vamos ir agora por aí, que me vas a acompañar polo arco. Pero non quererás dicirme que aínda está en pé a Casa do Patín? Ai, Ibáñez, Ibáñez, ves como che está volvendo a memoria?